que tal? Hola, que tal? Moi boa tarde. A ver, que xentiña me anda por aquí. Moi boa tarde. Xa vexo que sodes moi puntuales. Sodes casi máis puntuales que a min. Bueno, non, son as 8 en punto, que tal? A ver, ídeme falando, porque senón a min sempre me parece o mismo, sempre me dá a impresión de que non teño postos os chats. Déixame asegurarme porque todos os mensajes, Bien, xa estamos aquí. Agora xa me podedes escribir, que, bueno, eu vexo só unha persona, Dios mío, fálame, polo menos para que non sea un monólogo, ainda que falemos eu mes ti solas, porque o demais, a outra xente debe de ir toda na festa. Aquí en Ribeira son as festas da Dorna. Non sei se as conocedes, pero son unhas festas multitudinarias. Anda por aquí Pilar Domínguez, apellidaste como a mí. Hola, Mercedes. Hola, que tal? Hola, Pilar, hola, Mercedes. E María Dolores tamén. Hola, que tal? Moi boa tarde. Hola, moi boa tarde. Sí, que xa somos un montón de... Eu pensando, Dios mío, pode vir todo o mundo na festa, porque outra cousa non teremos, pero os meses de julio e agosto, festas, tiras unha pedra para onde a tires e das no medio dunha festa. Entón, mi madre, desde Yugoslavia, Carmen Prado, non sei nin onde queda, teño que situalo mellor no mapa, vou ter que mirar, pero eres gallega, porque pos boas desde Yugoslavia. Que tal? Que andas a facer por aí? A mí non me deixes con ese tipo de intriga, porque che vou dixer unha cousa, importar non me importa nada, pero quedarme ca intriga de que estás facendo por aí tan lonxe, pois tampouco. Entón, contame se estás a traballar ou así. Moi boa tarde, Conchi, Carmen, Mónica, Fernández, hola, moi boa tarde. Meli, estou vendo as carrilanas. Entón, que estás facendo a escribir? Meli está vendo as carrilanas que a semana pasada creo que foron en Outes. Esta semana, hoxe, son aí en Ribeira. Nos que esperando como por Ajo de Maio. Mira, Susa, eu espero que se cachondeo, porque a Ajo de Maio está nos durando todo o verán, Dios mío. O que inventou ese refrán tampouco se sostén, che vou dicir. Eso de que como Ajo de Maio, junio, julio, vai nos acabar o verán e ainda non se acabou a Ajo de Maio tampouco, porque eu non sei de onde sondes, pero vou vos informar de que aquí no norte da península, no noroeste, aquí, contra a zona das Rías Baixas, Rías Altas, a maioría do Cantábrico, non tivemos verán aínda. Estamos a velas vir, estamos en Ajo de Maio, estamos que hasta o 40 de maio non quites o sallo, esas cousas. Hola, Nusca, Lugos, Labia. Hola, que tal? Moi boa tarde, Carmen, moi boa tarde, Andrea, Rosa Andrea. Maite Hernández, hola, Nusca. Hola, Chousa. Hola, Chousa. A mí, cando me chaman así polo apellido, pareceme que é unha cousa como máis seria, parece que me vai a berrar, sabes? Señora Chousa, pase usted. A mí non me pagues polo apellido solo, que me parece que me vas a berrar por algo. Susa, hola, Nusca, esperando. Desde Mallorca, pode ser, Susa, que nos esteas falando. E claro, en Mallorca, como fai tan bo tempo, tendes calor, aquí non temos. Non temos deso. Buenas tardes, desde Oliva, en Valencia. Moi boa tarde, Carmen Fernández, Marmolejo. Marmolejo aquí no norte non existe como apellido. Fernández sí, pero Marmolejo xa debe de ser de por aí do sur, de Valencia. Bueno, do sur non. Moi boa tarde, Nusca, desde Arteixo. Hoxe vexote dende a cama que me pillou o ciático. Me caches na mar. Iso pásache por andar a comer marisco. Pa que comes marisco? Que o marisco dis que acentúa o dolor da ciática. Pois, ou non era iso, non, esa era a jota. Hola, que tal, Elsa? Moi boa tarde. Boa tarde, guapa, desde Rianxo. María Moares, iba a dicir María Moreas. Gustábame o pareado de nombre co apellido María Moreas. Sonábame ben. Espero que la semana que viene
me voy por aí, el tiempo mejore. Olvídate, Ricardo, porque non vai a mellorar. En Galicia temos sempre este tempo, sempre non, pero este ano é terrible. E mira, Ricardo, aquí temos un dito, hai un dicho que di que cando entra 1º de agosto, entra o 1º de inverno. O sea, que o 1º día de agosto, aquí xa contamos que é o 1º día de inverno. Teño unha huella de atilar aquí na gafa que non estaba vendo ben, que vos aseguro que se viñera o CSI ou algo así, collía unha huella perfecta non sei, o que lle fixera falta a miña huella. Pois eso, que entra o 1º día de agosto, entra o 1º día de inverno. Os días xa son máis cortiños, xa polas mañáns as ervas están molladas, polas noites tamén, fai falta chaquetiña, bueno, aquí sempre fai falta chaquetiña. Aquí o da chaquetiña é unha cousa que non tal. Así que boa tarde desde Portugal. Hola, Carla, encantadísima. Non sei por que me fai un montón de ilusión que me faledes desde Portugal. Che, bueno, só teño contado máis veces, que é porque en Portugal non tiña seguidoras, non había persoas que me seguiran, porque non entraban os meus vídeos en Portugal, non sei por qué. Gracias a unha persona que fai moito que non a vexo aquí no chat. Fai moito que non a vexo, ahora que o penso. Igual está maliño, igual lle pasou algo. Bueno, esperemos que non, que todo vai ben. Pois introduceu os vídeos meus en Portugal a través duns amigos que tiña, como dun foro que tiña en Portugal, e a partir de aí empezou a seguir xente de Portugal. E fai moita ilusión, porque é un país que está aquí ao lado, o sea, país para min é a mesma terra. Separounos a política, púsonos fronteiras, pero realmente está aquí ao lado. Entón, pois eso, que me fai moita gracia, moita ilusión que me faledes desde Portugal. Así que, Carla, un bico. Eres simpática. Conchi Monga, venga, eso, e delle dando os me gusta, porque senón deixo de falar, deixo de respirar. Fago así e non seguimos co aquel, porque eu conto aquí ahora mesmo 77 personas que sodes aí a mirar pa min, 77, e só hai 39 me gustas. Non cobro nada por lle dar a me gusta, non che vai cobrar ninguén por lle dar a me gusta, Eu sei que é porque vos olvidades, pero para iso estamos eu e máis Conche para vos recordar. Así que dadelle ao me gusta, por favor, buscadeo, dalle aos 3 puntiños e me gusta. Eu sei de que nos vas a falar, corazón. Eu que sei, María Dolores, mira, eu ao principio, cando empecé a facer os directos, que non fai tanto, se os conto, eu penso que igual me chegan os dedos das mans para contar os directos que eu levo. Eu non estaba acostumbrada a isto. Para min, isto foi o sea, non sei cando empecé a facer directos, non sei, pero a mellor fai 4 meses, non hai máis, non sei, por aí. Creo que non serías capaz de dejar de hablar, nin debaixo da agua. Non te entendín. Se non lle dades ao me gusta que deixo de falar. Non sei, non me tentes, que ao mellor sí que o fago. Un día fago. Veña, hasta que lle deades as 80 personas que estades aquí. Bueno, 80 non, porque sempre hai xente que non di que non lle gusta o que fago, di que non lle gusta como falo, di que odia o gallego, di que son unha payasa, pero están aí mirando, porque no fondo gustanlle. Pasa que o que teñen é, non sei, envidia de non seren capaces de facer ao mellor cousas que eu fago e tal, pero aparte desa xente que xa sabemos que están aí por curuxas, a querer solo mirar e escubichar, as outras que estades aquí, que son de agora mesmo 84 personas, estades porque queredes e porque vos gusta, porque tendes algunha pregunta para me facer, así que porfa, dadelle antes de nada ao me gusta, senón deixo de falar. Sabín unha pregunta que me interesa, Aviso. Hola, Asu. Hola, que tal? Tens que explicarnos esa pregunta, encántame. Tens que explicarnos como recollemos o orégano, porque, María, estamos ahora mismo xusto no tempo
de recollelo. Antes dixíase que o ourejo, o orégano, ten que estar na planta hasta o primeiro orballo de agosto. Ten que coller o primeiro orballo de agosto, dixías así. Pero, bueno, tampouco non hai que esperar, porque o meu ourejo xa está para recoller desde a semana pasada. Que pasa? Que vos quero facer un vídeo explicativo, porque eu xa sei que unha imagen vale moito máis que 1000 palabras. Por moito que fales, se che enseñan unha imagen, valo a entender mellor. Eso sempre. Ou a min pásame. E se tes memoria visual, mellor é a través dun vídeo. O ourejo hai no que coller. Ademais, creo que isto só falamos a semana pasada. Ainda que só fora por encima, sí que o falamos. Pero o ourejo, moi a pesar de que a xente pensa que o que se lle comen son as follas, non son as follas, son as flores, que o falamos a semana pasada. Pero, bueno, que vou-vos a facer un vídeo esta semana prometido para enseñarvos como se colle o orégano, como se seca e como se deshilacha, como se saca despois da planta, para conservalo durante todo o ano. Entón, pois eso. Nuska, soy como tú, amo la huerta, me gusta pintar y las artesanías. Estoy pensando en hacerme un canal de YouTube. Patricia, avante toda. Nin o penses. Patricia, adelante. Busca, mira, cando eu empecín co canal de YouTube, non sabía nada de YouTube, non sabía nin como se editaban vídeos, non sabía nin o que era editar un vídeo. Para min esa palabra era novedosa. Editar un vídeo. Editar un vídeo, é lo que se lle fai un vídeo, logo. El orégano mío non tiene flor. Como non vai ter flor? Alicia, non te creo. El orégano tiene flor, el tomillo sí. Y lo tengo a secar. El tomillo sí que no es necesario esperar a que tenga flor. El tomillo se puede consumir la hojita, las hojitas que tiene, que son moi pequeniñas, pequeniñas, pequeniñas. Pero eu quero ver foto do teu orégano, Alicia? Así que se me estás buscando en Facebook ou en Instagram e mandándome fotos do teu orégano. Porque ao mellor non é orégano. Neste tempo o orégano está todo en flor, a non ser que me dixas que eres de outro país, de outra latitud, logo, que me digas que non estás na parte norte do planeta Terra, que estés na parte sur, que seas da parte de Sudamérica, que non o eres. Eu creo que non, pero bueno. A ver, dinos, sí, por favor. Sí, por favor, Elsa, non te preocupes que esta semana vai o vídeo do orégano. Nuska, eres un sol. O meu fillo de 5 anos, venérate. Que guai! Eres parte do noso día a día. Que contenta quedo con estas cousas. Vos non vedes que quedo máis contenta con estas cousas. Moitas gracias, Diana, por virmo a contar, porque tamén podías non contarmo. E delle dando os dedos para arriba, que só subiron 8 likes. Por favor, dadelle o like. Onde pon like, aí, porque like é en inglés. Me gusta, gústame, like. Vos dadelle o dediño para arriba. E non lle dades moitas veces, porque unha vez unha señora preguntoume, e se lle dou moitas veces, apareceche como que me gusta moitas veces? Non funciona así. Daslle unha vez e ponse en azul, creo, ou en rojo. Bueno, cambia de color. E se lle volves a dar, quítase. É como se... Ahora gústame, ahora non me gusta. Ahora gústame, ahora non me gusta. Non lle podedes dar así. Solo lle tendes que dar para que cambie de color. Non sei se no vosso ordenador ou teléfono ou no que me vexades se pon en rojo ou en azul, pero só leo unha vez. Bueno, vámonos co de Diana, que me estaba gustando moito o mensaje. Eres parte do noso día a día. Hoxe recollemos cebolas e fixo o que nos explicache do gusano na folla da cebola. Cortou a cebola para buscar o bicho. Ai, que maravilla. 5 anos, Mirade, é algo que me sorprende moitísimo, o sea, que me agrada. Particularmente, volveme loca, o sea, me encántame que nenos e nenas tan chiquitíns mostren interés por ver os meus vídeos. Non porque sexan vídeos meus, que son vídeos como a calquera, sino porque sexan vídeos que tratan sobre a horta. A ver, é moi raro que eu faga vídeos así como de risa, de chiste ou de tal.
No, a ver, se me acorda así algo no momento, pois gravo e así, non, que vos poño tamén vídeos de chistes e así, pero o normal é que eu vos poña cousas da miña horta, dos meus animales, dos gatos, das galiñas, dos meus cans, non sei, pero que me vexa a rapazada tan piquiniña, e non é a primeira vez que mo din, Diana, quero dicir, xa mo teñen dito moitas veces, e co neno ou ca nena en diante, é dicir, é quedar o rapaciño, sabes, como se viran. Non sei cal sería o ídolo dun neno ou nena da hora de 5 ou de 7 anos que estou fora de onda, pero non sei, como se viran a nai de Xinchán ou algo así. Non sei con que comparalo, pero así. Nusca, que ilusión me fai un montón de ilusión. El queso fresco de kéfir está para morir de gusto, tal como me esperaba. Me lo como cucharaditas. Ai, Asun, que guai. Mira, estou preparando outro vídeo sobre queso de kéfir, porque non se queda aí a cousa, o sea, o queso de kéfir para untar cremoso ou para usar en tartas de queso ou para facer, bueno, calquera preparación, ou mesmo así solo en tostadas, está genial. É unha maneira de consumir o kéfir, que os excesos de kéfir, porque ás veces facemos moito máis do que podemos consumir para beber líquido. E agora estou facendo, Asun era, creo, non? Asun, estou facendo un vídeo que vos poñerei senón esta semana para que ven, para facer un queso de kéfir, pero consistente, duro, que se poda cortar, que se poda rallar, que se poda meter no forno nunha pizza ou que podas usar para facer lasaña, esas cousas. Estou vos facendo esa receta tamén, porque tamén queda moi guai. Pois vou a ir a buscar o orégano ao monte donde vou sempre. Eu pensaba que tiña que ir en agosto. Rosa, vai non mirar, porque xa sabes que este ano é un pouco diferente, non sei de onde eres, pero estou dicindo que aquí no norte, desde logo, están as cousas todas super cambiadas, non saben o que teñen que facer, as plantas están confundidas totalmente, porque se pasan horas e horas e horas de cielos nublados, e de repente chove, e de repente despeja, e temos 30 grados de temperatura, os hongos atacan, e de repente outra vez cúbrese un frío por debaixo dos 10 grados, e outra vez a empezar. Mirade, que bruja non sei se serei, pero teño intuicións de bruxa, porque de meiga, se queredes así, porque alá, cando estaba acabando o inverno, fixen un vídeo no que expliquín que empezaba o primaveroño, que en Galicia só temos 2 estacións. Unha chámase primaveroño e outra inverno. O sea, primaveroño, que son 9 meses, e depois empeza o inverno, que son outros 3, e depois empeza outra vez o primaveroño. Pero non temos, aquí xa non somos casi capaces a distinguir a primavera do verán e do otoño. É todo o mismo. Para min é todo igual. Desde marzo hasta outubro ou noviembre, é todo igual. Unha tarta de kéfir sin gluten, por fin, si puedes, riquísima, de queixo de kéfir. Non a fixen, ainda non a fix. Mira, a tarta de queixo de kéfir é algo que na miña casa o fago moi a menudo, ademais. É tan fácil de facer como calquera outra tarta de queixo, supoño, pero este é co kéfir feito na casa no momento. Colalo e ao momento nada, ovos, azúcar e pouco máis. Eina de facer a tarta de kéfir tamén. Le pasa algo al kéfir si está máis de unha semana en la leche? Nada, Alicia, nada. Mira, prométoche, a ver, unha cousa é que o teñas, por exemplo, a intemperie e que lle dé o sol, porque os nódulos de kéfir sí que lle fai falta unha temperatura e o ideal entre 20 grados, 25, están perfectos, están aí, están genial, porque reprodúcense moi ben, producen moi bo kéfir de moi boa calidad. Pero se lle dá o sol directamente, iso xa non lles mola. Teñen que estar en oscuridade total. O sea, eu sempre o poño nun sitio da cociña donde non entra o sol, aí non dá o sol, que é onde teño a fruta, e ainda encima sempre o tapo con un paño, doblado varias veces, para que non lle dea a luz do sol. Pero, se o jardas na nevera, ti colles o teu kéfir con leite,
e mételo na nevera. E pode estar na nevera 3 meses ou 4 meses. Non vai a pasar nada, nada. Os nódulos non van a morrer. Digamos que o kéfir que produciron vai a cambiar de color, vai a estar feo, vai a estar cortado, vai a estar como castaño, vai a parecer que ten como un moho que non é moho, é como un... A ver, se fixera unhas esporas redondas verdes, que os pode facer calquera cousa, tamén o leite, ou un iogurte, mismamente, nunca abristedes un iogurte e tiña unha espora verde. Eso, cuidado, por calquera motivo, infectouse e ten un hongo. Eso non o deberíades de comer. Pero se o kéfir bota na nevera, imagínate, 3 meses, sin lle cambiar o leite, cando vas a coller, vai a ter un olor intensísimo, pero como a calquera queixo que compres que ten moho. Hai quesos que teñen moho, non? Moho verde, que están como apodridos. É un manjar. O sea, para min é un dos quesos máis ricos. Non podo comer moito porque me repite, pero gústame moito ese queso que é verde, que ten como moho. Incluso venden quesos que teñen gusanos. E son moi apreciados, pero bueno, esos son paladares extra exquisitos. Eu non o comería, con bichos non o comería, pero con hongo, sí. Ti quitas o teu kéfir e iso vai a cheirar a pés que tira para atrás. Non pasa nada. O que tens que facer é colalos, tirar con eso, evidentemente, lavalos ben, cuidado ca agua con cloro, que non poden tocar o cloro. Os nódulos de kéfir nunca poden tocar o cloro. Di María, aquí en Valladolid temos 9 meses de inverno e 3 de inferno. Ai, que bueno, eso tamén me gustou moito, porque depois teño un calorazo de 40 grados, claro. Bueno, pois, a quelalos. Espera, que esta de Isabel do Pulgón tamén teño que contestar. Bueno, pois eso. Tiramos ese kéfir, lavamos ben os nódulos en agua sin cloro, e o que facemos é metelos outra vez en leite. Se queremos asegurarnos de limpalos mellor polo que sexa, deixamos que fajan ese ciclo de produción de kéfir e volvemos a desbotar ese kéfir. Non o comemos. Esa a segunda vez que o facemos, pois sí que xa o podemos comer. E o kéfir, encantado, non lle pasa nada. Pero agora che direi, se te vas de vacacións, bueno, eu ainda non sei ainda como conseguir o kéfir, comprareino 2 veces e non me convence. Pero como non che convence, Rosa? O kéfir non che ten que convencer. Ti mándame fotos, se ves que che mandaron algo raro, mándame fotos. Eu dixoche se está ben ou non, o sea, porque é moi evidente, non me mandes fotos borrosas porque que se vexa. Eu xa che digo claramente se está ben ou non está ben, non te preocupes. E se non, eu non sei de onde eres, Rosa, pero eu non me envío nada por correo, eso seguro. E ainda onte din kéfir a unha chavala. Pero eu, se te acercas a buscalo, quedamos un día e eu doucho. Tesme que avisar con tempo porque non sempre teño, porque sempre eu estou a dar á xente, pero se non consigues, pois eso que te dou eu. En Portugal, dinos, Carla, que o tempo está igual que aí. Claro, nesta época, moito calor, este ano temos as 4 estacións nun día. Moi ben, Carla. As 4 estacións, isto de primavera, verano, outoño e inverno, todo dependendo da hora do día. Pois iso tamén é o que está pasando por aquí. A ver, vámonos con unha pregunta. Isabel que me dixía, eu teño unha pregunta, non me dou desfeito do pulgón das xudías. Esmago coas mans, boto xabón potásico e aceite de nin. Ao día seguinte encontro no outro lado, cansada de facer guardia, que lle podo facer? Pois eu é que o pulgón trato con xabón potásico. Eu eso do aceite de nin non o teño, non o uso. A ver, sí que me gustaría empezar a probalo, pero mentres non probe unha cousa, non me cercione ben de que funciona, de como funciona, de que a que lle fai mal, a que non sei que, eu non vos vou a aconsellar nunca unha cousa que eu non teña, pero fija, porque me parece, non sei, eu non son así. Entón, o do aceite de nin, non sei. Ao mellor, se estás mezclando as dúas cousas, aceite de nin e xabón potásico, date conta que o xabón e o aceite, non sei, ao mellor, se o faz en mestura, ao mellor non está ben. E que tipo de xabón potásico estás usando?
Dimo que estou pendiente. Isabel, volveme a escribir e ponme, eu uso sabón potásico tal, porque ao mellor estás usando o sabón potásico nunhas cantidades que non é ou así, porque, a ver, o pulgón co sabón potásico morre. Que pasa? Que morre cando é adulto, porque os oviños, cando están dentro do ovo, non lle fai nada. Que lle faz mal cando nace, cando está nasido? Porque o seu corpo, digamos que o seu exoesqueleto está como dado a volta e ten como a piel, digamos, de fora e non ten unha carcasa que o cubra nin que o proteja. Entón, para protegerse, o seu corpo está como coberto de unha grasilla, non? E cando lle botas o sabón potásico, o que estás é matándolle esa grasilla, o sea, que o matas sí ou sí, para ele é como radiactivo o xabón. Que pasa? Que o pulgón ten un ciclo de produción moi rápido e sempre, todos os días, hai femias que están poñendo ovos. Todos os días. Entón, que pasa? E os ovos ao mellor tardan, dependendo do tipo de pulgón, pero poden tardar en eclosionar pois entre unha semana, 8, 10, 12 días. E que pasa? Que ti hoxe matas os exemplares adultos e mañán nace o pulgón, ou sea, están eclosionando ovos continuamente. Entón, terías que botar o xabón, pois, por exemplo, 10 días seguidos, ou un día sí, un día non, un día sí, un día non, pero iso durante 15 días, porque tes que matar as novas generacións. Ai, Concho, que aí, a ver, ai, que aí subiron, tiña parado os chats, perdonad, Pois, sei que non guardas para setembro, paso a recollelo porque... Non, eres do Grove, Rosa? Non xo podo guardar, o sea, ou o congelo ou me dis tal día, porque senón eu teño que estar coidando, dándolle de comer, sabes? Entón, despois falasme por privado e quedamos mellor por privado. Compro o kéfir ou os nódulos? A ver, se compras kéfir, non che vai a saber como o kéfir meu, porque eu fago o kéfir na casa, desde fai anos, fago con el 1000 recetas, fago con el quesos, eu como de 1000 maneiras, e un día unha persona que me preguntou, compro, a mí el jabón potásico me funciona, claro que funciona moi ben, o que pasa que ao mellor esta... Carmen, la manteca para hacer los milindros es manteca de cerdo ou mantequilla clarificada. Mantequilla clarificada, non é manteca de cerdo, é nata de vaca, o sea, manteca de leite de vaca. Non é o mismo que a manteca de porco, a de cerdo, porque a de cerdo sí que se usa tamén para postres, por exemplo, os polvoróns da Navidad fanse con grasa de porco, con manteca de porco, pero o dos milindros é mantequilla clarificada, chamas así en castellano, é manteca de vaca de toda a vida, o sea, está feito ca nata do leite de vaca. Como se hacen los caramenos de sabores? Pois pode ser que se non o cardas... A ver, a mí el jabón potásico... Ai, mi madre, que me perdí nos chats. Acuérdate de lo que te pedí de las hortensias, por favor. Non o lechegín a ler, tens que perdonar, Fina. Eu de hortensias tampouco non entendo moito, xa che dixo que non. Teño moi pouquiñas, non sei que me preguntastes, pero volveme a poñer, Fina, tens que perdonar, porque se me poño a buscar que me preguntastes non sei. Así que volveme a escribir, Fina. Dadelle ao like, por favor, que somos 114 personas e eu só vexo 90 dedos para arriba. Vou parar de falar, Aviso seriamente. Boas tardes, acabo de chegar. Chegas a tempo, Begoña. Ti dalle ao like, chegas a tempo para darlle ao like. Así que dalle ao like. Que aquí a xente está se me facendo moi remolona para darlle ao like. Non sei por qué. A ver, boas tardes. Boas, Nusca. Son dolo. Eu tiña... pulgón, supoño, nas dalias. Pulgón nas dalias. Ah, vale, nas dalias estaba ahora ca hortensia. E máis nunha suculenta. Pulgón nunha suculenta. Na flor da suculenta. Na suculenta casi que non che creo, porque eu teño miles de suculentas e nunca vi pulgón na suculenta. Ahora sí, na flor que bota a suculenta, sí. Aí sí, pero o mellor que podes facer é cortarlle a flor á suculenta, porque a flor das suculentas son fermosísimas, preciosas, da justo velas, disfrutas mentras podas,
pero hayas que cortar, porque acaban ca vida da túa suculenta. Eu tamén as disfruto e ás veces nin llas quito, morre má suculenta, non pasa nada, pero as flores ás suculentas hayas que quitar. E telo pulgón na flor, estou segurísima, se non corrígeme. Se me dis que tes pulgón na suculenta, na planta, mándame foto, porque iso para min é increíble. O vento do domingo pasado tiroume as xudías. E algunhas romperonme, volven a brotar ou xa están perdidas? Non están perdidas, Luís. Pero mira, ponlle un enjaretado máis fuerte. Tens de que espetar aos lados, o largo que sea, uns bons ferros ben enterrados, porque collen moitísimo peso, eu sei non. As xudías estas das que fala Luís, por se non o sabedes, puxen estes días un vídeo de unhas xudías escarlata, xudías que son como de moitos colores, castañas, violetas, lilas, grises, tal, que son como de moitos colores, non? Porque cada ano vanse polinizando entre elas, crúxanse e fan como novas razas, novos colores. E chámanse dos 7 anos porque volven a rebrotar dun ano para outro, o sea, queda a raíz, cada ano esa raíz é máis grande hasta chegar a ser un pedazo raíz enorme que non colle dentro dun caldeiro, o sea, enorme. Luís, o que pasa é que, claro, este ano telas que levantar de alguna maneira, se és capaz, porque no chan sempre se perden, están en contacto ca terra, manchanse, ca humedad pudren, os bichos van a ir a comelas, o sea, a ver se intentan levantalas, porque senón, claro, ao mellor non vas a coller tantas. Pero non te preocupes que, o sea, ti ao final do ciclo, cando as recollas, cortas a parte de abaixo, deixas a raíz quedar aí, e van a rebrotar po ano, rebrotan, prometo, palabrita del Niño Jesús. Le di al dedo, boas tardes desde Barcelona. Moi boa tarde, querida Marisa, benvida. Se te va a enfriar el té. Que va, pela moito, é verdad? Entón, lle quitar, mira, é té de, como sempre, de manzanilla e teño por aquí erva luísa e melisa tamén, esta é melisa. Vedes? Erva luísa, melisa. Non enfría, que ademais a min dame igual, que a tomo así quente tamén. Non pares de falar, toma unha cucharadinha de mel e sigue falando así. Vou a beber millor que tomar mel. Por si depois, eu se tomo mel, boto unha hora. Así. Entón non podería falar. Moi boas, Cristianza, che botaba de menos, A ver, que horas son estas de chegar? Porque é festa na terra do Jaliñeiro. Carámbalas. Bueno, pois moitas gracias por ir á festa e por vir ainda a tempo para estar aquí con nós. Donde? Voy a dar outra. E donde se poden comprar esas judías? A través de internet pódese comprar de todo. Eu teño posto moitas veces, porque é algo que lle chama moitísimo a atención á xente, e me pregunta moitísimo. Entonces, xa as busquín eu en internet, o nombre exacto encontrinas, pero mira, vouche dicir unha cousa, para as que queirades encontralas. Vounas a poñer tan pronto como acabe o directo, deixádeme tomar nota, porque senón non me vai acordar. Aquí, por exemplo. Vou a poñer nas historias de Facebook e de Instagram outra vez o nombre exacto da xudía, vale? Pa que o vexades. Porque a verdade é que se chaman Scarlet Runner Beans, foi como a encontrín. E sí que se pode encontrar a través de internet, porque eu vina a vender. Así que la llora, me escarallo todos, la rolla, bueno, igual non é rolla, La rolla me escaralló todos los rosales de poderlos a tope ya. Non entendo moi ben o que me queres dicir. Plantei batata, unha plantiña, e xa non sei nin onde está das ervas. Moi mal,
Paulita, cando plantes así algo e máis unha batata, espero que non enterraras de todo, porque non se poden enterrar de todo, porque senón non germina, non ten forza para germinar tan ben para arriba. Cando veses que non vas a coidar, cana, poñe unha cana, outra cana e amarras as dúas canas, entón sabes que aí tes algo, porque claro, depois medran as ervas, pero tamén che vou dicir, a batata, o sea, chayote, estamos dicindo, non? Chayota. A patata do aire, non? Que se chama así. Se non a ves, é porque non che nasceu, porque enterrastes moito, porque esa fai como unha curcubitácea. Diredes, vos, é como fai unha curcubitácea? Pois vou che explicar, é como se for unha enredadera. Se ten por donde ajabear, ela sola sube, ajabea, saca fíos por todos os lados, follas e fíos, agárrase ao que sea, estrangula outras plantas que teño ao lado, ela vais a safar, o sea, que se non a ves é porque enterrastes moito e posiblemente xa non che nasa. Estou encantada que conseguí pepinillos en la huerta. Ah, que guai, Alicia! Logo non eras capaz de conseguilos. Eu tamén os teño, ademais, grandes e bonitos. E calabasíns teños de dous tipos. Un clariño que lle chaman blanco, non é blanco, é verde clariño, e o outro normal oscuro, que é o que máis me gusta. Mi pera melón solo me dio un fruto e está hueco. Bueno, non te preocupes, pero ao desbrozar a leira desaparece todo. Non desaparece todo. Todo o que? Esas fabas son tan bonitas que dá pena comelas. Non dá pena, dá moito gusto, que están riquísimas. Para min é unha das mellores fabas que existen despois das auténticas de Lourenzá. As fabas de Lourenzá plantadas no sitio, en Lourenzá. Non aquí, que non salen tan ricas. Pero para min son as mellores, moi banusca, eu busco as xudías. Manolo, despois, cando acabo o directo, de verdad que vou a poñer nas miñas historias, exclusivamente para vos, para todas as que queirades, o nombre exacto, para que as busquedes. A batata é un boniato. Ah, falasme... Mamá, pois... Claro, bueno, pois se é un boniato, é verdad que tamén é batata, patata dulce, non é o mismo. Pois mira, as súas follas son moi parecidas a unha hedra, e dependendo do color que teña o boniato, se o plantas amarillo un pouquiño máis clariña, se o plantastes do color naranja ou morado vai a ser morada a folla, entón é da forma moi parecida a unha hedra, vou non apuntar e vou non poñer tamén en historias, para que vexades como é a folla do boniato, para que o sepades reconocer. Folla boniato. Bueno, ou se non a poño porque teria que ir abaixo a horta. Cando acabe aquí directo, posiblemente sea de noite, non vai a haber, pero fai así, e fai como unhas lianas, e vai medrando, e vai ocupando todo o sitio. Díxome unha vez unha señora, ou unha muller, unha chavala, non sei, díxome unha persona que en Canarias, creo que era, que estaba ela, que os entutoraban para arriba, porque tiñan pouco sitio abaixo, entón que sí que lle poñían tutores. Pero realmente o tutor a isto non lle fai falta, porque, aínda que se poden comer as follas, non é que teña un aporte culinario extraordinario como para dicir vou coidar das follas, pero bueno, entendo que se tes pouco sitio e o boniato necesita expandir as follas moitísimo, que o teñas que entutorar, porque senón vai ocupar sitio abaixo, porque saca moitas lianas. Entón, pois eso. Gracias, Mari S, por aclararme que batata era boniato. Ahora mismo tiña así como medio cacao mental de falar tanto, casi sin respirar, nin beber a miña manzanilla. Vou beber a miña manzanilla e describindo que eu vou lendo, A ver, que se me van os chismes. Non teño ahora aquí o sabón potásico, pero morrer morre. É como lle ando encima, o que podo cos guantes esmagos e cas mans, e o que está entre as guías, botolle o sabón. Morren, pero sale máis. Porque é o que che dixo eu, non podes permitir... A ver, é un ciclo de vida, non? Moi rápido, ademais.
E ao mellor, posiblemente, teñas incluso varios tipos de pulgón, non só o negro, porque as xudías, normalmente, o pulgón que vai a el é un que é negro. Pero pulgóns hai de moitísimos tipos, e posiblemente teñas dous diferentes, ou tres. Entón, tes que exterminalo sin deixar que os que salen hoxe dos ovos, cando nacen, cheguen a ser adultos, que poden chegar a ser adultos rapidísimo, dependendo do tipo da clase que sea de pulgón, pode ser adulto ao mellor nunha semana, en 8 ou 9 días, porque ten unha vida cortiña, entonces non permitas que sexan adultos para poñeren ovos, para aparearse e poñeren ovos. Entón, machácalle aí encima todos os días o potásico, é unha cousa, o pulgón ten alas. Se andas cos guantes para esmajalo, que está ben que eu ás veces tamén o fajo, ou directamente se teño unha planta demasiado afectada, bueno, primeiro miro que non aba comendo nela crisopas ou mariquitas, porque senón eu xa niñe toco comida que o coman, pero tamén teño cortado a punta da xudía para tirala, para desfacerme dela, porque se ten moitos, tampouco non é algo que... creo que falabas algo dunhas xudías que afrontaban dun ano para outro, pero, eso digo, se desbrozas arrancas todo, non? Moi ben, gracias por aclaralo, perfecto. Pois, sí, claro, pero o sitio onde plantes esas xudías non é para desbrozar, nin é para andar ali ca lagoña, porque xa sabes que as tes ali. Porque onde plantas esas xudías, porque chamanllas dos 7 anos, hai quen lle chama as xudías dos 3 anos, hai quen lle chama as xudías dos 5 anos ou as dos 7 anos, pero realmente non morren nunca na vida, nunca. Si as condicións lle son axeitadas e ollo, si no inverno non encharca no sitio onde está, porque te imagínate, é como se fora un tubérculo, porque chega a botar unha raíz enorme, gorda, grande, se teñen moitos anos. E se esa raíz no inverno, que non ten follas para respirar, non lle fan falta tampouco, fai a fotosíntesis na primavera, cando empeza a botar as follas e quere ela empezar a expandirse. Entonces, se ese tubérculo que queda abaixo, esa raíz que queda abaixo, no inverno se encharca de agua e está en agua continua, pudre, claro, entón, se nos pudre a raíz, non vai a brotar para o ano, pero sacando que tes que ter cuidado donde a plantas que non encharque agua no inverno, esa xudía é para a vida, olvídaste, non tes que volver a plantala, never, nunca máis. Entón, claro, en donde a plantes, que sea un sitio para sempre, sabes? É como se plantas buxos ou se plantas non sei, hortensias. As hortensias, sabes que ese sitio para elas, onde a plantes é para a vida que dure, claro, pero xa tes un sitio para elas. Pois neste caso, a estas xudías pasa o mismo, non vas a andar ca desbrouxadora por ali, porque onde as poñas, ese é o sitio delas, para ninguén, para nada máis, non é para nadie máis. As miñas plantas de pera melón nin siquiera botaron flor, pero mira, horti novata, pobre, cambia o teu nombre, muller, horti principiante. Non te preocupes, foi un mal ano, non sei de onde eres, pero se me estás falando en gallego, vou abrir a porta que morro de calor. Dios mío. Pasando un calor aquí. Mira que ben, ves? Así, entra mo aire. Pois non te preocupes que non fixestes nada malo, o que pasa é que non estuvo bo tempo, nin para que botaren as flores, nin para que as flores cuajen, porque, por exemplo, os tomates, tuvemos un bo tempo a principios do mes pasado, de junio, non? Tuvemos como 10 días seguidos de calor, de sol, de tempo seco, de temperaturas normales deste tempo, non? E claro, esas flores cuajaron, porque estaba o polen seco e porque puderon polinizarse, entonces por iso temos agora uns poucos tomates na parte de abaixo, pero na parte do medio dos tomates ninguén ten tomates. Por que? Porque levamos máis dun mes con humedad moi alta, con humedad e chuvia e cielos encapotados de niebla. Entón, esas flores costalle moitísimo cuajar.
Si che cuaja unha flor, cuajar refiérome que chegue a flor bota a planta, pero tense que polinizar. Se esa flor non lle chega o polen, non se poliniza. E o que fai é morrer a flor sin fruto ou sacar un fruto pequeniño que como non está polinizado non vai a bo puerto. Entón, na parte do medio dos tomates, nin quentan tomates, e na parte de arriba agora empezámolos a ter porque como empeza a quentar un pouquiño o sol, tal. E a pera melón pasou o mismo, non fixestes nada mal, o malo é o tempo que as flores teñen que cuajar. Eu normalmente neste tempo xa teria que ter as plantas agora, pero inmersas de fruto, e teñen, pois cada planta ao mellor ten 5 ou 6 frutos grandes, bonito xa, pero non fixestes ti nada malo, non te preocupes. Nusca, as tomateiras colleron o mildio, é que é complicado este ano. Tengo 9 años e quero hacer los caramelos. Margarita, tes un canal de YouTube, tes así con nombre, e quero hacer caramelos. Teño un vídeo de como facer caramelos, tes que buscar no meu canal de YouTube, pero pirulís e piruletas. E despois os colores, bueno, é que para color non se fai con azúcar, faise con outro tipo de ingredientes, porque ten que ser a base blanca para depois darlle colorido, a non ser que queiras que o pirulí sea rojo e que sexa solo de azúcar, que tamén podes facer colorante rojo. E para os outros colores hai que facelo con a base blanca, entón xa non son caramelos de azúcar. E as tomateiras colleron o mildio, xa saquei, como dices ti, todo enfermo, e quedaron unhas poucas follas, e algún tuven que cortarlle a cabeza. Bueno, arranco ou espero, que me aconsellas? María José, mira, si lle fostes capaz a frenar o mildio, si lle botas algún sulfato ou algún recuperador ou así de tal, ou ves que empezan a botar follas novas, agora que dis que ven o bo tempo, e ves que ten flores, espera, muller, non arrancas, porque, total, no sitio dos tomates non vas a plantar nada, non? Pois hasta que sea tempo de plantar repolos brécole, coliflor e así, ainda podes esperar un par de meses, non pasa nada. Como fai o xabón potásico? Ten un vídeo no canal. Sí, teño un vídeo no canal explicando como usar xabrón contra o purgón, tamén, así que é mellor ver o vídeo. Eu, do que vai de verán, levo apañados 4 tomates contados. Luís, eu tamén, non te preocupes. E dos cherry, dos que son mini, porque os outros ainda non maduraron. E vos de enseñar, pero siguen estando verdes como a crollos. Agora sí, siguen medrando, que iso ainda é o que me alivia, pero vos de enseñar tamén, non? Tomates. Así. E a verdade é que ola Nusca, os meus calabacíns non sacan flores macho, porque será todo culpa do tempo. Unha planta de calabacín, a ver, se me dis que só ten ese problema, se me dis que ten algunha enfermedad como o oidio, fíjate ben nas follas por abaixo, porque ás veces o oidio escóndese na parte de abaixo da planta e non o vemos, e cando chega arriba xa está irrecuperable. Hai que fijar sempre na parte de abaixo das follas. O sea, eu voulle pegar o meu repaso visual aos calabacíns e fago así, pola parte de abaixo, por se acaso. Se me dis que non ten ningunha enfermedad e que só che bota flores macho ou que só che bota flores femia, é que é un mal cuaje do tempo. Non está facendo, necesitan calor, necesitan polo menos 25 grados de temperatura diariamente, de día e de noite, non nos están tendo. Necesitan como mínimo 6, 7, 8 horas de sol diarias. Donde está? No sur de España, porque aquí non. Entón, non podemos pretender, as plantas están engañadas, non saben que van a facer as probas. Non te preocupes. Agora che vou dicir, se tes unha planta de calabacín que só bota flores macho e aquí outra que só bota flores femia, teño que facer o vídeo este de polinizar a man. Que xa teño pero vou facer un máis explicativo, máis extenso, máis detallado, porque polinizar calabacíns teño que facelo, porque é moitísima xente que me pregunta e non dou afeito a contestar por privado a todo o mundo. Entón, pois, eso tamén. Que se tes unha planta que só che bota flores macho e outra que só che bota flores femia, ou incluso a do teu veciño,
Vas de coller unha flor macho e podes polinizar dun calabacín con outro calabacín, sin problema, a man, polinizar ti a man. Nuska, este es el primer año de la huerta y planté poco, boniato, tomates, pepinos, flores aromáticas y espero conseguirlo. Muy bien, Alicia, es un mal año para plantar tomates este ano, porque os fungos están en un festival, están como queren, están encantados de la vida. Así que, si se chamamos tomates, non te preocupes, pero en canto acabe o verán, xa podes empezar a plantar repolos, brécol, coliflor, lechuga de inverno, non me plantes lechuga de verán, e, bueno, outras moitas cousas. Hei de facer tamén vídeos de que plantar en setiembre, que plantar en outubro, que plantar en noviembre. Eso tamén o teño. Cando teña tempo, hei de facer todo eso. Non sei cando, pero... a ver. Nuska, cando semillas as coles da horta e os repolos? Mónica, eu repolos sementos calquera mes do ano, porque eu sin repolo non podo estar, que eu como repolo no verán, na primavera, no primaveroño e no inverno. Entón, eu repolo si teño semente, que sí que teño, e suelo sementala cando me acorda, cando, non teño repolos, ou eses están para coller, deixame tal. Que ás veces non me acorda nin de sementalos, ou non me apetece, ou non teño tempo, ou non me dá a gana, e compro repolos para plantar. Que iso tamén o podes facer, non tens que semillar todo, porque senón sería como unha constancia perpetua de traballos continuos na horta. E non sempre se pode, non sempre nos podemos permitir o lujo de estar todos os días na horta. Entón, cómpralos para plantar e xa está. Entón, cando sementalos, depende de cando os queiras plantar. Ti pensa, as coles, non? Que máis ou menos xa todo o mundo está recollendo, acabando de recoller ou xa recolleu as sementes das coles. Cando se sementan? Pois depende, cando as queres plantar. Porque hai sitios nos que as plantan desde outubro, noviembre, diciembre, enero, febrero, marzo e abril, en eses meses plantanse coles. O sea, pero depende da túa leira, da zona na que vivas e en que época se planten as coles ou cando queiras ti plantalas. Porque, ao mellor, claro, se as sementas agora, ti pensa que as coles poden estar xa para trasplantar en 2 meses e medio, 3 meses, podes ter as coles xa para trasplantar. Entón, claro, agora estamos en julio, agosto, setembro, outubro. En outubro, plántalas. Se as plantas en outubro, podes sementalas agora. Que ti tes a costumbre de plantalas en xaneiro? Pois espera a outubro. Noviembre, diciembre, enero. Mais ou menos conta 3 meses para atrás e sementa 3 meses ou 2, 2 e medio, depende do ben que vai. Tendes moscas? Mando vos eu, teño dabondo, moscas teño dabondo. Pois será o único que me xa adiante este ano. Dalle ao like, por favor. Por favor, dalle a like, que hai, como sempre, menos likes. Ou non vos gusta, ao mellor non vos gusta o vídeo, porque se non vos gusta, que facedes aquí? Dadme o like. E, por favor, tengo que volver a pedilo, pero suscribidevos ao canal de YouTube, Alma da Vella Chousa, porque parecerávos increíble, pero máis dun 80% da xente que mira os meus vídeos non está suscrito ao canal. Vos sabedes o que me beneficiaría a min que todas as persoas que miran os vídeos, ou polo menos a inmensa maioría das persoas que mirades os vídeos, estuverades suscritas ao canal? É o simple feito de darlle ao me gusta, o que implica para min. Pois é como se abrira un bar e viñerades tomar ali o café todos os días. Pois sería unha cousa así, solo que neste caso non vos costa nada, cero, nada. Pero imaginádevos que eu abro un bar e me vedes pola calle e me dixedes ai, que ben, abristes un bar, ojalá che vaya moi ben, que che vaya moi ben, ai, que ben, que ti vales moito para o bar, ojalá che vaya moi ben, pero non vindes tomarme o café, non me vindes tomar unha Coca-Cola, nin unha caña, nin un viño, e iso a min os ánimos solo non me valen de nada. Pois un canal de YouTube funciona máis ou menos así. Se mirades os vídeos e non estades suscritas, pois non funciona moi ben. E se non lle dades ao like, ou se non
vídeos que vos gusten, xa non digo todos, pero vídeos que vos gusten, compartídeos, que só hai unha flechiña que pon compartir. Se lle dades a esa flechiña, xa vos abre un abanico de oportunidades. Pódelo compartir en Facebook, en Instagram, pódelo compartir cos teus contactos de WhatsApp, o sea, tan fácil como iso. O sea, que só os ánimos e as palmadiñas na espalda non fan que un canal vaya ben, sabes? E a mí gustaríame moitísimo seguir co canal. Unha porque me gusta moito, outra porque me gusta falar. Gústame o contacto ca xente, gústame poder axudarlle á xente, si son capaz, si podo, que eu non o sei todo, ainda que pensedes que o sei todo, non o sei todo, pero si cousas que sei, dame moita pena non poder axudar, pero desde logo, si o canal non vai ben, o sea, si non me dá lucro, teño que pechar, porque non pode estar traballando po aire. Sería como ter aberto o bar e poñerme na ventana a escoitar os ánimos, veña, ojalá che vaya ben, pero que nin quen entre no bar, sabes? É unha cousa moi parecida. Bueno, eu se lle dou antes de velo, moi ben, así me gusta. Yo puse repollo e como soy novata, non sabía que plaga podía tener. Qué horrible la pila de gusanos, miña prove, que salieron de un día para... Bueno, de un día para outro non salen os gusanos, Los maté con unha mezcla de harina e bicarbonato. Lo arranqué. Si o ibas a arrancar, era mellor que o arrancaras así, meteras nunha bolsa de basura e tiraras con el, porque xa te aforrabaste a fariña e o bicarbonato. Collías o repoliño así, metíalo nunha bolsa, a basura con el e xa estaba. Ou se non, a vermicomposteira, ou a composteira, que iso estaría moi guai. Si, doulle sempre, estou suscrita, que non costa nada. Claro que non costa nada, non costa cartos. Costa solo o aquel de demostrarlle á persona que lle importa o teu canal, que lle importa. É o único que costa, porque cartos non costa. Mala. Bueno, lo. A min entroume a tuta no inverno. A tuta este ano, non sei, porque, a ver, debe de ser polo tipo de clima que estamos tendo, pero a tuta este ano, que hasta agora no norte non era un problema moi grande a ter en conta nas hortas, e a tuta este ano está dando moito que falar, moito que pensar, moitos quebradeiros de cabeza. A Margarita entroulle a tuta no invernadero e dame ganas de cantar de rabia. Cando vin os tomates, home, non era para menos. Nos da leira, o mildio. Hai que estar super pendientes. Mira, a tuta é unha polilla que pon os ovos, que se alimenta das follas, porque dá signos. Antes de que a tuta sea un gusano e che entre nos tomates verdes, porque che bota a colleita a perder, porque se ainda entrara no tomate maduro, diste, bueno, pois quitolle este cacho de tomate, como faz cas masáns, por exemplo, que é onde está o bicho, é como o resto do tomate, pero a tuta, cando é gusano, empeza a comer o tomate verde, en calquera estadio de tomate, dalle igual que sea así, que sea un tomate grande. O tomate verde só empeza a comer. É totalmente inservible porque cho come por dentro e non acaba de madurar porque non ten o seu crecemento expansivo completado. O tomate ten como dous tipos de, digamos, maduración. Un é o crecemento expansivo, que é o límite do tamaño que vai a conseguir, non? Cando o tomate chega ao seu límite expansivo total, ese tomate pódelo arrancar e pódelo traer para a casa porque vai a madurar na casa, porque é unha fruta climatérica, quer dicir que sigue madurando aínda co arranques da planta. De feito, é bo que o arranques da planta para que a planta siga traballando con outros tomates e non se centre en ese que pode madurar na casa. Pero a tuta entra no tomate antes de que chegue ao límite madurativo de expansión, o sea, cando o tomate xa aínda é moi pequeno, se o arrancas non vai a madurar. É imposible, porque non chegou ao seu estadio completo de expansión, de maduración expansiva, de tamaño, digamos, non? Entonces, non... Vou cerrar a porta porque me están entrando moitas moscas. Calor, moscas, tiro de todo. Estou ben surtida. Entón, a tuta, cando é unha polilla, é como se fora unha mariposa castaña así amarillenta, cando é unha polilla,
pon os ovos no en vez das follas, pola parte de abaixo, pero aliméntase tamén das follas, o sea, que dá como signos de vida, estou aquí, e como fai? Ti ves o tomate, a planta do tomate, verde, bonita, cun verde oscuro ben, está medrando ben, pero en unha sola folla, por exemplo, en unha folla, ves que está, o sea, imaginadvos, a folla da planta do tomate é como así, e bota unha aquí, outra aquí, entendedesme, non? Bueno, se ten unha peste de un hongo, por exemplo, o hongo o que fai é atacar a toda a folla do tomate, pero cando é a tuta, por eso vos digo que haise que fijar moito po ano, e máis as que tuvestedes o problema, porque seguro que vai a persistir este ano. En unha das follas destas, en vez de en toda a folla, ao mellor, solo en esta folla, hai como unhas manchiñas amarillas, bueno, beige, así, color beige clariño, como unhas manchiñas amarillas, que, se te fijas ben, non son manchas, é como se comera a parte verde da folla, como se un bicho comera solo a parte verde da folla e quedara como o esqueleto da folla, que é o que vestí que é amarillo. Iso, a ver, poden ser outros bichos, que pode ser tamén un minador. O minador métese entre capa e capa e vai comendo a folla, pero é diferente, fai como circuitos. Pero se ves como un cachiño xa así amarilliño, posiblemente se esa tuta. E se tes ese problema, pódelo reducir moitísimo poñéndolle trampas cromáticas. Cromática significa monocromática, de un color. O sea, que hai bichos que se sinten atraídos por un tipo de color. E sobre todo polo amarillo e polo verde fosforito, sabes? Entón, hai unhas trampas caseiras que funcionan genial, que son, colles un plástico dunha botella de lejía amarilla ou da verde fosforita, sabedes que hai como lejías que teñen así verde fosforito ou amarillo. Cortas un cuadradiño, faslle un buratiño, eu fagolle incluso con un taladro destes que son para facerlle as follas que había antes, eu non sei se eu teño, pero bueno, que fai nos folios así os dous furadiños. Sabes, que era para poñer nas carpetas. Bueno, pois eu teño ese taladro. E fagolle eses furadiños con eso. E quedan perfectos. E quedan redondiños. Esa trampa tela que colgar na parte alta. Non vale de nada colgala na parte de abaixo. Tela que colgar por riba do tomate. O sea, na parte de arriba, onde chega o tomate, na parte de arriba. Porque a polilla vai a volar hacia arriba. Non vai a voar para ir para baixo. Entón, sempre vai a voar para arriba. E vais a sentir atraída por ese color amarillo. Bueno, entón vai a ir ao color ese amarillo. Que facemos con ese color amarillo? Podémolo pintar, bueno, manchar, mollar de ou aceite ou mel, pero non enchopado, porque vai a ir pincando todos os días. Pero a polilla vai a ir aí e vai a quedar pegada. Vais a pegar o plástico ese amarillo, a trampa cromática. O que pasa é que hai que ser como insistente, sempre vos digo, non? Cando un remedio é caseiro porque hai trampas cromáticas a vender, por suposto, que teñen xa para entrar, para dentro, e en dentro pois teñen como unhas celdas e tal. Pero cando unha trampa é caseira, un remedio é caseiro, témolo que compensar, é moito máis ecológico, moito máis económico, pero témolo que compensar con paciencia e con insistencia. Porque se lle botamos aceite, ese aceite vai a ir escurrindo secando. E se lle botamos mel tamén vai ir escurrindo secando. Entón, cada día teríamos que ir, eu cando tiña, e máis, por exemplo, tamén vale para a mosca blanca dos repolos, é buenísima tamén, porque son tamén cromáticas, e vale o verde máis o amarillo. A mosca blanca da col, vale todo, vale o verde ou amarillo, poñas, pero na parte de arriba, sigo insistindo. Non vale de nada poñerlo máis baixo do que o repolo. Ti tes o repolo así de grande, e non lle vayas a poñer a planta cromática aquí, non vale de nada, de nada. Se o repolo é así, esperade que vou a beber. As mariposiñas esas blancas piquiniñas que ten a col,
se asustas a col, voan cara arriba. Bueno, pois, entón onde hai que poñer a trampa cromática? Aquí, en riba, se este é o repolo, hai que poñer aquí colgada. Entón, eu o que facía era, tiña abaixo un cacharriño con un pouquiño de aceite, e o que facía era, todos os días, collía un pinceliño, botaba yo aceite, e todos os días había... Bueno, non é selectiva, porque hai outro tipo de mosquitiños que se sinten atraídos por ese color e tamén van, non é selectiva, pero non lle fai daño, por exemplo, a polinizadores, nin a grandes insectos, sabes, nin a abellas, nin a néspras, non lle fai daño, porque teñen máis forza que unha polilla, por exemplo, non? Que chega aí, pega e queda pegada, e morre aí. E unha abella non lle pasa eso. Entón, te acabo de compartir en mi Facebook. Gracias, Alicia. O directo, dis, Alicia Fariña, porque non sei como se fai, ves? Son as 9, Nusca. Vale, pois vamos a ir... Vou acabar de contestar aquí a ler estes 4 mensajes que son así, 4 tochos así de grandes, e xa nos despedimos. Xa me chegou o personal. Hola. Hola. Entón, vamos ali. Paqui de Dona, dime, hola guapa. Gracias por lo de guapa. Yo es lo primero que hago con todos los temas que me interesan. A mí también me gustaría que lo hicieras conmigo. Animo a todos los que te ven que se suscriban. Paqui de Dona, pero non sei que canal tes, sabes, eu faría contigo, porque, por suposto, ten que haber unha empatía, ten que haber un tú e yo, pero se non sei que canal tes, ou chamas así o canal, Paqui de Dona, tenho que mirar, tesmo que poñer, porque senón non o sei, pero sí que é verdad que sí que xa hai que suscribir. Pois eu comprei un pato que trae hormonas e teño 2 colgados, será un plato, teño 2 colgados pola finca, están cheiños de mosquitos negros, pequenos, pero un montón, funciona, claro que funciona, María José, estou dicindo que sí, as trampas cromáticas funcionan. Aparato para colgar na finca. Vale, sí, como un aparato. Un aparato, un plato non. Un pato, un aparato, vale. Este ano fixen o reto de ter uns bons tomates coidados e moi atendidos, pero este puñetero verán estáme desmotivando. Sandra, non te desmotives, ti sigue pa diante. Ti coidaos cada día, todos os días. Non te desanimes. Mónica, non lle recordes. Non lle recordes, porque así nos que queda aquí a falar alguna... Pois non falín pouco, me parece a min que nunha hora, cuidado que vos botín. Eu non sei como tal aguantades, así es el directo en la flecha. Así es el directo en la flecha. Sabes que pasa, Alicia? Que quixen compartilo cando estou preparando o directo, quero compartilo e ponme que necesita como uns permisos que non sei chegar a ese sitio, ainda teño que mirar para compartir eu o directo, pero gracias por compartilo, pero teño que facelo eu porque así veríamos como máis xente, non? Desde aos meus canales. Entón, pois nada, os meus tomates tolean de vos, de ricos que están, supoño. Nos 3 puntiños de arriba, a dereita, ao lado, hai un botón de like. Pon un apartado de compartir. Aí é, moi ben. Moitísimas gracias, Jesús. Moitísimas gracias. Bueno, pois moitas gracias, Nusca, polo teu tempo, nos encanta escoitarte. Moitísimas gracias a vos por estar aí, por acompañarme, polas vosas cuestións, preguntas, polos vosos ánimos. Como vos digo, non de ánimo solo sobrevive un canal en YouTube, así que, por favor, se podedes suscribirvos, que non vos vai a costar nada, nin vos implica nada, nin quen vos vai a chegar á casa porque seades suscriptores, vos suscribidos, que o único que beneficiades é a min e ao meu canal, de verdad, que non vai a pasar nada porque vos suscribades. E compartid os vídeos que vos gusten, compartidos co mundo inteiro, porque canto máis os compartades, máis xente me conocerá, me verá, verá o meu contido e pode ir ao canal e se lle gusta, pois tamén se pode suscribir. Entón, eso estaría moi ben. Ha sido un placer. Gracias, Mari Carmen.
O placer é meu que esteades vos aí. Para mí é un placer enorme, ainda que vos parece que non, que 170 personas había aí un pouco, que agora xa se están despedindo todo o mundo, está marchando, pero 170 personas para min é un montón de xente, para min é un logro, porque é domingo, son as 8 da tarde, estamos en tempo de festas, de tomar cañas, e que esteades vos aí, para min o placer é meu. Desde o Porto do Son, de vacaciones, gracias, moi ben, hasta a próxima semana, que xa estaremos en Navarra. Pois, Mari Carme Santos, que teñades moi boa estancia no Porto do Son, que teñades unha feliz volta. Dígovolo a todas as persoas que esteades ahora mismo de vacacións, que teñades un feliz viaxe de volta, un bo retorno. Coidadiño, coidádevos, portádevos ben, e sede sempre moi felices, moi felices.